Nova xornada da Liga Galega de Traíñas na que triunfa Ares. Na Liga Feminina, Rianxo quedou cuarta e na B, Puebla foi segunda. A Liga Galega de Traiñeiras suma xornadas de competición e algún cambio nas clasificacións. A Liga contou cunha dobre xornada en Augas de Redondela e Moaña, onde houbo un claro vencedor, Ares. A embarcación suma toda agora pleno de vitorias, polo que pecha a fin de semana no máis alto da clasificación. A bandeira Concello de Redondela foi a primeira proba da Liga, na que completaron o podio Chapela e Tirán. Rianxo seca colle ritmo de competición e foi quinta nesta regata, na que Cabo da Cruz foi séptimo e Urme oitavo. O domingo houbo cambios tras a disputa da bandeira Illa de San Bertolameu. Ares non se baixou do primeiro posto, aínda que nesta ocasión Tirán foi segundo e Castropol terceiro. Rianxo repetiu no quinto lugar e Urme no oitavo, mentres que Cabo da Cruz caeu a último posto. Tras esta dobre xornada, Ares segue a ser o líder, Rianxo é quinto, Urme séptimo e Cabo oitavo. Na Liga Feminina non houbo sorpresas e Chapela ondeou a bandeira Concello de Redondela. O segundo posto foi para Cesantes e o terceiro para Salgado Perillo. Nesta ocasión, as remeiras de Rianxo quedaron cuartas e as de Cabo sextas, mentres que na xeral Rianxo mantense terceira e Cabo da Cruz quinta. En a Liga B hai empate á cabeza. Nesta segunda proba, Cedeira impúxose e ondeou a bandeira Chapela Wofco ao superar por 6 segundos a Puebla, segunda. O terceiro lugar ocupou unha embarcación local, mentres que Ribeira quedou cuarta. Na clasificación xeral, o Puebla pasa a ser segundo, aínda que está empatado a puntos co Cedeira, e Ribeira pecha a xornada cuarto.